Falábase de posibles bois que ian detrás e tamén unha velutina. Exactamente, compañeiros, comentábamos na primeira conexión que puido ser unha velutina, non? Que lle picase a esta vaca a pisca a que, pois, a asustou, non? Asustou a velutina ou o boi que viña detrás e lle deu as patadas na pata de atrás. Iso, a ver, o máis probable é que fora iso, porque outro motivo non vexo cal pode ser. A día de hoxe non hai... Comentábamos que esta vaca e as que tendes na gandaría están moi acostumados aos certames de beleza, os concursos, a xente... Salen por aí e nunca nada pasou, pero bueno, un día pasa. Pasa porque pasa. Credes, porque Ángel e José Antonio, que son pai e fillo, estaban ali, estaban no desfile, estaban levando a vaca e as outras vacas. Credes que as medidas de seguridade que había no desfile eran as adecuadas? No, adecuadas non, porque estaba a xente moi metida en nosotros, non ainda había que apartar a xente para nos pasar. Eso non é normal andando cos animais. Non había, mellor, un balado, ali non había... Claro, claro, tiñan que ter outras medidas de... Claro, unhas vallas de seguridade, perdón. Non había balados de seguridade. Había no ayuntamiento, pero pois non, iso é o que ten que haber, unhas vallas de seguridade para que a xente non aparte para diante, encima saen unhas vallas, a vaca que escape, ao ver as vallas vaise quedar, non vai escapar. Isto non existía. Non a ver, non as hai, iso xa o dixeron ali, que a organización que había que te poñer unhas vallas, iso é así. Credes que pode pasar algo, que lle pode pasar algo a vaca ou a vos? A vaca non vai pasar. A vaca está tranquila, a vaca non lle pasa nada, o vou máis tal é o da chica, que a vaca non ten problema ningún, que está como todos os días, non... No, pero me refería si pode haber algún tipo de consecuencia de denuncia ou... A ver, denuncia non ten por qué, porque eu vou cos papeles adecuados, porque eu vou a unha fira que me mandan ir con unha guía para sacar que teñen un CEA para ir aos sitios, senón eu non podría ir, senón me dan ese CEA para ir... O responsable neste caso é o Concello. É o Concello, a ver, total, eu o que lle pido é que a chica ferida se recupere o antes posible, eu non dou contactado con eles, moito má ánimo á familia que a día de hoxe o necesita, e aquí estamos para o que necesiten. E co Concello falastes? O Concello dixo que se facía cargo de todo, que esa era cousa do seguro, que dixéronos que tiña seguro, que para iso estaba. Quieta, pisca, non? Veña, a ver. Levamos moito tempo, pois a verdade que é unha faena, non? Porque nestes casos, pois que unha cousa así, pois de repente se complique desta maneira, é unha rabia moi grande. Vas para pasalo ben e o que tras é un disgusto para a casa. Porque vas para pasalo ben e para estar ali un rato agradable, ves con un disgusto para a casa. Non é culpa de nadie, pero non che gusta que a tua ganadería lle pasa, sobre todo, a ver. Bueno, pois imos deixar aquí a conexión, moitas grazas José Antonio e Ángel, esperemos que a rapaza se recupere o antes posible, que é o máis importante. É esencial, sí. Devolvemos conexión, compañeiros.